A familia que compoñía o oicos era a pedra angular da sociedade grega clásica. Tratábase dunha estrutura social xerárquica liderada polo home como autoridade máxima dentro do grupo familiar. O cabeza de familia, xeralmente o home de máis idade do clan, exercía o control sobre todas as decisións importantes relativas ao oicos. Tiña a última palabra en cuestións económicas, como a administración das propiedades e actividades productivas, o reparto da herdanzas ou a asignación de recursos. Así mesmo, como patriarca da familia, influía notablemente nas alianzas matrimoniais dos seus descendentes, pactando acordos con outras familias de igual ou superior estatus social e económico, co fin de ampliar o poder, a riqueza e a influencia política do seu propio clan familiar, establecendo vínculos de beneficio mutuo de cara a futuras xeracións. A esposa, mal e a carecer de dereitos civís e de participación directa nos asuntos públicos, desempeñaba un rol central no funcionamento do fogar e as propiedades familiares. Era encargada de organizar, administrar e supervisar todas as tarefas domésticas, desde a preparación de alimentos á limpeza do fogar, o cuidado e a educación inicial dos fillos ou a xestión do resto dos dependentes como criados e escravos. O seu labor, xunto coas súas habilidades para o correcto aproveitamento dos recursos e a promoción da armonía familiar, resultaban indispensables para o bo funcionamento da casa, o crecemento do patrimonio e o benestar de todos os membros do oicos. As esposas gregas, aínda que sometidas á vontade do cabeza de familia, gozaban así dun importante grau de independencia no día o día do fogar. Os fillos eran educados desde idades temperás nos valores tradicionais da sociedade grega, así como nos roles específicos que lles corresponderían cumplir en función do seu xénero. Mentras que os meniños se preparaba desde pequenos para perpetuar o legado familiar, exercer a cidadanía e defender militarmente a polis unha vez alcanzada a idade adulta, as nenas eran instruídas nas habilidades necesarias para, unha vez casadas, levar as rendas dun novo fogar como esposas e nais. O matrimonio na Grecia clásica non era un asunto privado, senón un pacto social e económico de gran relevancia, no que a vontade individual dos cónxuxes importaba menos que os beneficios colectivos para as familias implicadas. Os proxenitores elixían cuidadosamente as parellas para os seus vástagos, seguindo criterios de compatibilidade de rango social e expectativas económicas, A noiva, xeralmente bastante máis nova que o noivo, aportaba como dote bens materiais ou dinerarios co fin de establecer o novo fogar. A fidelidade esperábase sobre todo por parte da muller, para garantir a lexitimidade dos herdeiros. A procreación de descendencia masculina era indispensable para perpetuar o nome e o legado familiar. Mentre os nenos eran educados nas disciplinas intelectuais e físicas precisas para desempeñar o seu futuro papel como cidadáns, as nenas recibían unha esmerada instrucción en labores domésticas e maternais co obxectivo de converterse en destras administradoras dun fogar e nais competentes segundo os valores tradicionais. A ríxida estrutura familiar e de roles de xénero, desde a infancia, buscaba garantir a estabilidade social e perpetuar os valores tradicionais que sustentaban a prosperidade da polis. A educación diferenciada de nenos e nenas perseguía que no futuro cada quen desempeñase as súas funcións sociais asignadas. Deste xeito, a ríxida regulación legal e social sobre o comportamento individual dos cidadáns no xeo da familia buscaba en último termo garantir a estabilidade e a perpetuación dun modelo de sociedade que se consideraba óptimo e que tiña demostrado sobradamente o seu éxito e superioridade segundo a mentalidade grega. Así, a través do estrito control sobre a vida familiar en todos os seus aspectos, dende a elección de cónxuxes ata os roles de xénero ou educación diferenciada dos infantes, Atenas aseguraba a continuidade do seu sistema de valores e do seu destacado modelo de convivencia e progreso.